Nunhas datas moi especiais, estes dous cadros do lucense Jesús Rodríguez Corredoira súmanse a outros 16 da colección do Museo Provincial de Lugo. A doazón ven a seguir esa traxectoria de impulso femenino que hai en toda a rede museística, conmemorando precisamente o 10º aniversario de Tor, polo tanto da rede tamén. Fanse nos chegar unha doazón de dous retratos femininos que ademais ven doada por unha muller. E non unha muller calquera. Saben quen é Soledad Varela Ortega? Esta muller que é neta de Ortega y Gasset, súa mai era a única filla de Ortega y Gasset, a fundadora da Fundación Ortega y Gasset, e a mí me gusta destacar eso, porque cando alguén che dá algo, o sea, non é que che dé un obxeto, che está dando algo de seu. A presentación tivo lugar na Sala Corredoira, onde se expoñen algunhas das súas obras de maior renome. Hoxe, se queremos facer, dende o punto de vista didáctico, un repaso o que foi o retrato en Corredoira, temos que vir a Lugo. O seu talento era evidente incluso dende os seus anos máis mozos, algo que a Deputación de Lugo soubo ver. Xesús Corredoira foi becado cando tiña na súa adolescencia, con 14 anos, e foise a estudar a Madrid. Ali entrou en contacto con grandes pintores, como pudo ser Zuloaga, dos cales recibiu importantes influencias. O pintor exhibiu os seus cadros en lugares como Buenos Aires ou Nova York. Agora, gran parte da súa obra reside entre estas 4 paredes para desfrute dos lucenses.